Localizados os restos de 4 represaliados na fosa común de Beira, en Carral, unha intervención que se fixo a través dun convenio asinado entre a Universidade de Santiago e a Deputación de Coruña e onde tamén interviñeron arqueólogos do equipo de Tempos Arqueólogos. Falamos con Tania Rial, unha das responsables. Que tal, Tania? Como estás? Moi boas. Hola, boas. Buscabades 18, apareceron 4, non? Nesta primeira cata, supoño que a valoración é moi positiva, non? Pois sí, é verdad que os traballos deron uns resultados moi positivos. É verdad que debemos mencionar que dos catro individuos que 2 localizáronse parcialmente, polo que non podemos decir, polo momento, que sexan vítimas de represión, porque non fomos capaces de exhumalos. 2 deles sí que fomos capaces de exhumalos e durante os traballos de limpeza exhumación sí que podemos ver indicios de morte violenta. Que estado presentaban estes restos, os restos destes 2 individuos que si pudestes exhumar? Pois presentaban os seus restos, os estaban nun estado bastante bo. É verdad que, sempre presentan deterioro, xa fan 90 anos. Un solo en Galicia que é moi ácido, hai moita precipitación, entonces sí que é verdad que polo paso de tempo, pero afortunadamente aquí tiñamos un estado de conservación o suficientemente bo como para apreciar pois aqueles indicios, aqueles datos que nos axudan a coñecer un pouquiño máis da historia desa persona que queda guardada nos osos. En que historia, precisamente iba a preguntar, que historia que transmiten estes osos? Porque pola posición dos corpos, por esa primeira inspección ocular, que din os osos que atopáchedes sobre o que lles puido pasar a estas 2 persoas? Pois mira, voume referir sobre todo aos 2 individuos que podemos exhumar. Pois presentaban unha orientación norte-sur. Para empezar, non é algo totalmente... Pero sí que é verdad que tradicionalmente nas igrexas parroquias galegas hai unha costume de enterrar este-oeste. Si ben é certo, hai que dicir que despois os adros das igrexas, os muros que haxa ao redor, que se adapten aos enterramentos a esas estructuras. Entonces, non é un dato definitivo, pero sí que nos, sumando grans pouquiño a pouco, vamos elaborando un relato, non? Entón, estes 2 individuos estaban nunha posición norte-sur, numerado como o 02, estaba disposto pois dunha forma que non é o común cando facemos un enterramento dun familiar, dun coñecido. Pois as súas pernas estaban un pouco xiradas, o seu brazo non repousaba pois encima do peito ou encima da pelve, que é a forma normal. Sabes, a posición na que estaba depositado, xunto con esa orientación e xunto coas testemunhas que foi recollendo o equipo de investigación histórica, pois vannos orientando, non? A que non é un enterramento canónico normal. Despois, no de limpeza, antes de exhumar o traballo arqueológico, descubrindo, limpando pouquiño a pouco o esqueleto dese individuo que estamos localizando para poder, en campo, ali in situ, toda esa información que estamos buscando, non? Porque, como falábamos antes do estado de conserva dos osos, unha vez que nos exhumamos os restos, pódese perder, non? Cando levantas, poden fracturarse os osos, pódese deteriorar un pouquiño nese proceso de levantar. Entonces, fomos capaces pois de ver de indicios de violencia do que che... E apareceron canda eles algún obxeto persoal ou prendas moi específicas, algún indicio que nos poida axudar a poñerlle rostro a estas 2 persoas, tendo en conta a información que tedes dos familiares? Pois o que mellor se conservou e podemos ver son os zapatos. No caso do individuo 1, tiña uns zapatos moi característicos, tipo Oxford, estaban moi ben conservados e iso pode nos axudar pois eso, a crear o perfil da persoa, colaboralo cos familiares, e pois de que tipo de vestimenta podía dispor esa persoa. E despois tamén
puidemos recuperar, aínda que eso, bueno, aínda ten que ir a unha fase de laboratorio onde se vai procesar, limpar, pero encontramos elementos metálicos en torno á pelve que podían pertencer a por exemplo, e tamén no caso do individuo 2, pois temos tamén eses elementos metálicos, tamén en torno á pelve, que nos falan tamén, pois eso, dun posible. Temos algún botón que nos pode axudar a recompoñer a vestimenta da prenda que sí que se conservan, que pola contra o tecido o que máis se deteriora e normalmente é o máis difícil de recuperar. Agora, despois de que se procedeu a exhumación, agora estamos na fase na que se están cruzando datos, non? Co ADN dos familiares. Como é o proceso? En que momento estamos da investigación? Pois agora, unha vez recuperados os restos óseos en campo, pásase á fase da análise antropolóxica. O equipo antropolóxico vai facer un perfil biolóxico deses restos que recuperamos, donde vai buscar pois datos como a idade, buscar datos como o sexo biolóxico, vai buscar datos como a altura, posibles enfermidades que quedaron reflexionadas nos osos, tiña algún problema de testemunha nos osos, non? Outra vez máis vai buscar esa confirmación, máis restos que de traumatismos violentos, de feridas tanto antes da súa morte como no momento da morte, que eles son capaces de ver ese momento, non? Se unha ferida é previa, se é en torno á morte, están nese momento. Daí cruzan os datos, por suposto, co equipo histórico, e despois da fase antropolóxica pasan á fase xenética. Estamos falando dun proceso que pode levar o seu tempo, non? Si depende un pouquiño tamén da comunicación cas familias, recuperando todas as mostras, pero bueno, un ano pode durar. Tranquilamente. Non sei se había moitas ansias entre as familias no momento en que sacachedes os restos para intentar imaginar cal podía ser o seu familiar. Supoño que esos momentos se repiten, non, en todas as intervencións, non? Claro, eles veñen a vernos, dannos sempre o seu apoio, non? Por traballar na recuperación do seu familiar, e sempre, están ilusionados con que os restos que se recuperan poidan ser do seu familiar. Claro. É verdad que aquí neste espazo hai que ser precavido porque, bueno, por agora de 18 que están enterrados aí, solo podemos recuperar 2, que é unha moi boa noticia, por suposto, pero é verdade que hai unha posibilidade de que as familias cas que temos contacto non sexan as do individuo que apareceu. Esperades que haxa unha segunda cata para tentar exhumar os restos das outras dúas persoas que están localizadas? Bueno, desde logo sería moi interesante que eses 2 individuos que permanecen ali, que temos constancia de que están inhumados ali, sería moi interesante velos en planta, polo menos, non? Que é dicir, de forma completa, porque ata agora os traballos só permitiron velos de forma parcial, porque se encontran debaixo do que é a acera que rodea a igrexa de Beira, en Carral, entón acceder a eles, non? Para ver as cousiñas que che comentaba, non? Entonces sería moi interesante poder seguir Claro, porque estamos falando dunha foxa na que xa se traballou anteriormente, que ademais ese cemiterio fora removido, fora remodelado, non? En que medida todo isto dificulta despois o traballo tamén de vos, dos arqueólogos? Creo que aí non se intervira para a recuperación de represaliados. Fora noutro punto. Se non me equivoco, creo que houbera un intento para facer a recuperación de restos, pero que non se chegara a levar a cabo. Non che podo asegurar ao 100%. E despois a igrexa de Beira, na década dos 50, tuvo unha remodelación importante, despois o muro que rodea a igrexa tamén foi renovado, todo dificulta moitísimo a conservación do espazo.
dende o ano 36, non? Son 90 anos, é un espacio que está sendo constantemente usado e reusado polos veciños, é un espacio que ten actividade, uso constante polos veciños e veciñas de Beira, entonces eso vai alterar significativamente o espazo e dificulta moitísimo a recuperación de restos de represaliados, neste caso do ano 36. Aquí tuvemos a sorte de que era unha zona na parte traseira da igrexa, donde por razóns da súa posición quizáis é menos chamativa, non? Menos frecuentada. Tuvemos a sorte de que pudemos recuperar pois estas persoas na posición original na que foran depositados, porque non vimos alteracións no que é no seu enterramento. As familias buscaban 18 persoas que se cree que poidan estar ali despois de ter inspeccionado o terreo. Credes que en algún lugar dese enclave poderían estar enterradas estas persoas? Porque claro, vos fixestes unha intervención nunha zona moi delimitada en concreto, non? Pero poderían estar nese lugar, nalgúnha outra localización, esas 14 persoas? Desde logo, non se pode desbotar esa opción. 18 persoas é un número importante. Como decías, nos centrámonos pois nunha parte moi específica de todo o cementerio de Beira e, por suposto, poden estar localizadas no cemiterio de Beira, sempre tendo en conta pois esas remodelacións que se fixo na igrexa na construción de novos panteóns. Que a construción de novos panteóns normalmente toma o espacio disponible e moitas veces colócase pois encima de moitas veces colócase no espacio disponible e coincide pois enterramentos canónicos e enterramentos de represaliados. Estamos falando dunha intervención que se fixo a través dun convenio entre a Diputación e a USC, un convenio que contempla a intervención noutras dúas foxas, en Boisaca e en Serantes. Non sei se tamén vos ides participar nesas intervencións, Tania. Desde tempos arqueólogos vai participar tamén en Serantes, que é a que, se non me equivoco, xa está plantexada para despois do verán. É verdad que non vou participar directamente, pero sí que os teus compañeiros, a metodoloxía, a miña compañeira que vai dirixir esa intervención, pois sempre compartimos pois a mesma filosofía, non? De traballar nun equipo multidisciplinar en contacto ca formantes, ca poboación, cas familias para intentar dar resposta de recuperar aos seus familiares e dar xustiza tanto a eles como a toda a sociedade. Un traballo moi importante o que facedes, eso, tanto para dar resposta aos familiares como tamén para reconstruir ese relato histórico do acontecido que algúns se empeñan en negar, non? Sí, desde logo. Normalmente, cando estamos traballando, non? Sempre se acercan veciños, sempre se acercan persoas da contorna que o ven ao mellor nas noticias ou do boca a boca. E a accións destas persoas que veñen ali a ver o noso traballo sempre moi positiva, non? Interésanse, tizan cas familias que os están buscando. Cando ao mellor estamos traballando, estamos recuperando unha persoa, pois a veces ven, non, que non foron ao mellor tratados co cariño, vamos a decir, que lle damos aos nosos defuntos, impactalle e eu creo que é unha forma de concienciar, non? De que hai familias que xeración tras xeración siguen buscando aos seus familiares porque é unha dor que sigue afectándoos. Claro que sí. Pois Tania Rial, moitísimas grazas polo voso traballo, por querer compartilo aquí tamén.